Nada mellor que sentar nunha bonita praza a gozar dun concerto de música clásica nunha tarde de verán. Iso precisamente é o que fan estas persoas na Praza Maior de Lugo. Escoitan con atención o Cuarteto da Luca. Me parece que le da mucha vidilla a la ciudad, que la gente conozca la música clásica de primera persona y bueno, me parece que es una buena promoción para la ciudad de Lugo. Pois moi ben, porque a xente pode disfrutar mellor que dentro dunha instalación soa e hai máis accesibilidade. Esta actividade está marcada dentro do programa Ágora Cultural, que levan adiante Deputación e Concello e co que se pretende achegar a cultura á poboación, utilizando as prazas e parques da cidade. Ata o vindeiro 1 de setembro, todas as semanas, de martes a venres, distintas disciplinas culturais como teatro, maxia, música ou foliadas encherán as rúas lucenses. Pero hai máis. Temos os paseos artísticos polo Camiño Primitivo todos os sábados hasta o día 9 de setembro, o último sábado, que empezan ás 18 horas, saen da Praza do Campo diante da Oficina de Turismo e que son paseos artísticos en donde a xente que vaya co seu móvil ou cunha cámara para facer fotografías do camiño. Todas as actividades, 24 en total, son gratuitas e para todas as idades. Fai falta aumentar a cultura, aumentarla máis, porque creo que se fai poucas cousas a veces, pero está ben, isto de facer así de cultura. A mí me gustame. O seguinte evento será o día 1 de agosto ás 8 da tarde na Praza da Soidade, onde o grupo Mamá Cabra ofrecerá o seu espectáculo 15 Primaveras.